Moi boas a outra carreira máis. Desta vez estou en Ourense ciudad para participar nunha das clásicas galegas, como é a San Martiño de Ourense. Percorrido de 10 km que este ano ten unhas modificacións, parece ser que é ao revés dos outros anos, polo menos unha parte. Sigue sendo homologado, polo que o obxectivo, como sempre, está claro. Intentaremos mellorar principalmente. Vamos a intentar baixar de 35 minutos, estará complicado, pero vamos a intentalo. E se non, pois o obxectivo secundario será baixar de 35-46, que é a marca que conseguín outro día en Ames. Así que nada, vamos a ver que tal nos sai. O día está perfecto para correr. Quedan 27 minutos para sair, así que vamos poñernos a quentar rapidiño e para a saída. Kilómetro 5 a 3:32. Hay que apretar. Bueno, como veis, el éxito lo mostrado, viste también este año un año redondo, ¿no? Todo pasó por los Juegos Olímpicos, esa merecida plaza olímpica, fue muy sensacional. Me parece que quieres empezar este 2025 también con Café, cuéntanos un poquillo. Hoy sí, Creo que un 2 segundos. Pois ata aquí o que foi a carreira do San Martiño de Ourense, con vitoria para Fikiri Wagner en 30 minutos e 24 segundos e Esther Navarrete en 34 minutos e 34 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 47 e 17 da categoría, con un tempo de 34 minutos e 59 segundos, a un ritmo de 3:29 o quilómetro. O obxectivo cumprido xusto, xa que por un segundo conseguín baixar dos 35 minutos, que se chego a querer cravar o tempo non o facía. Aínda que aquí teño unha dúbida para vós, cal é o tempo que sirve para a marca? O tempo oficial ou o tempo neto? Neste caso o tempo neto teño un segundo menos, non me cambia moito, pero sempre tive esa dúbida. Eu sempre usei os tempos oficiais, xa que ao final son os que se usan para a clasificación, pero se alguén non sabe, que o poña nos comentarios. As sensacións foron moi boas e saín a tirar dende o principio para buscar ese obxectivo. E como vedes no ritmo, só se me foi moito o primeiro e o terceiro quilómetro, coincidindo o primeiro quilómetro coa saída, que estaba algo frío
e a subida á estación. E o terceiro quilómetro pois tamén había unha subida longa que remataba na Rúa do Paseo e custoume bastante manter o ritmo aí. O resto xa fun a tope e mirando de ir recuperando ese tempo perdido neses quilómetros. O novo percorrido provisional, xa que por o ano parece ser que volve cambiar, pois non me acabou de gustar moito e a min pareceume algo máis duro. Non sei, igual é que tamén estaba acostumado ao anterior. Mesma saída dende a Ponte do Milenio e a subida á estación de tren, a partir de aí xa cambia e non imos cara á Ponte Romana, seguimos e comezamos a facer moitas partes do percorrido anterior, pero ao revés, con algunha zona nova como unha longa recta, primeiro subindo e depois baixando pola Avenida de Zamora. Logo os 2 últimos quilómetros foron algo perigosos por estar mollado, xa que eran por unhas rúas empedradas e xirando seguido, ata a última subida polo Parque da Alameda, que xa nos deixaría na interminable recta de meta de casi 1 quilómetro baixando. A distancia polo reloxo foi de 10 quilómetros. O prezo por participar ia por tramos de tempo, sendo o prezo do primeiro tramo de 5 euros e para o segundo tramo de 7 euros. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, recollida anticipada de dorsais por 1 euro a maiores na inscripción, que no meu caso recollino en Santiago, ou durante os 2 días previos, xa que o mesmo día da carreira non se fai entrega de dorsais. Servizo de gardarroupas no pabillón dos Remedios, caixóns de saída controlados, avituallamento intermedio con auga, servizo de duchas no mesmo pabillón que o gardarroupas, ao carón da meta, e agasallo desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois o avituallamento final só era líquido, non había nada sólido. E os premios só eran para o primeiro de cada categoría, en vez de A3 como é habitual. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.